Como lle chaman a... Bueno, onde se teñen os animais gardados normalmente? Pois, pues, como se chamou sempre, cortes, é unha cuadra. Agora son establos, que... Sí, pero bueno, o clásico é que corte. Cortello. Cortello. E cando... Bueno, antes imagino que a hoja non viña canalizada, non había hoja da traída. Como conseguían? Había, cada pueblo había unhas fontes que se iba a coller agua ali. En que collían? Nuns cántaros. Nuns purrós, no, se era para beber, te ibas un purrón que se veía catalana, e outro ibas con caldeiros, con eso, para traer, porque era para, había que traer para todo. E os cántaros de eran feitos de que? De zinc. Ah, eran metálicos. Os caldeiros, en vez de agora son de goma, antes... Sí, sí, sí. Eran daquela chapiña, ¿no? Muy bien. E había que traerla para todo, porque tenías que traerla hasta para lavarte. Claro, había que ir a auga. E demais, tamén, supoño que farían, non sei se farían, destes de barreno... Pozos. Sí, sí. Facíanse tamén. Antes non, a súa hora. Eso xa é máis moderno. Antes facían xa a pico, e fixe moito. Aquel de que má construcción é aquí mesmo, hai un. E así, e faía xe, depois xa todo o mundo, desde que veo a luz eléctrica, pois xa comprabas un motor, e tiñas a agua xa na casa. Para bombear. Agora normalmente fanse de barrena, todos. Non sei, eu aí, teño aí, nunha granxa, está aí, vese desde aquí, ten 200 metros. Isto daqui é unha... É unha porta. Ou isto aquí, sí, unha porta. Cando eu entro, abro. E cando depois... Cerro. E dice pechar ou fechar? Bueno, pechar. Aquí é pechar. Pechar. Moi ben, e cando se xa non vou sair de casa, xa... Pecha coa chave. Moi ben. E isto, por exemplo, aquí hai 4, como decimos, 4, nunha habitación, non? Aquí. Sí. Eso. Sí. Eso chamas azulejo. Por atrás. Sí. É un muro, unha parede. Unha parede. Moi ben. Que máis? O que usamos para barrer? Unha escoba. E as que había... Cepillo, claro, unha escoba. E as que había antes que se facían de xesta e tal? Esa era unha chamada unha xesta de barrer. Unha xesta de barrer. Moi ben. Que máis? Onde nos vemos para peinarnos ou tal? Un espello. Despois para cortar, xa mencionou antes esa palabra tamén, para cortar. Teseira. Para lavar as mans? As maus, como dixen aquí, as maus. Para lavar as maus é xabón, é agua. Que máis? O que se compra na farmacia para as feridas, que ten unha graduación? Unha pomada? Non, como a auga oxixenada, pero máis forte. Alcohol. Isto que aquí, isto é unha... Unha silla. E cando non ten este respaldo... É un taburete. É taburete, ajá. Que máis? E cando unha roupa está... Un jersey ou calquera cousa, un pantalón... Zugada. Ajá. Antes, eso está zugado, que se gastaba, que agora non se gasta para nada, gastaba. E se rompe tal, hai no que... Coser. E que se usa para coser? Unha agulla. É fío. É fío. Aquí non se di liña. Dice fío. Non, fío. Vale, moi ben. Que máis? Como eran as comidas antes, no día? Que dices, a xente levantábase antes de traballar ou xa iban traballar? Como facían? Antes, xa do día, levantarse a mañá, normalmente o ganado e o brezo levantabas e venía botar de comer a erva ou que fora, sobre todo no inverno, porque no verán e primavera andaban máis fora. Tanía de comer. Logo, pois, antes de costumarse moito tomar unha copita de aguardiente,
E un cachito de pan, eso, eso. Pois almorzabas. Se almorzabas, se saías, ao mellor viñas a máis tarde, sin comer. Logo viñas a comer, a xantar. Xantar normalmente, cando a xante estaba traballando, traballaba moito, descansabas un pouco, porque estabas de baixo, un pouco a xasta. Logo volver outra vez a faena. Xa, polo día, ao mellor, se tiñas unha, pues, comías algo, unha fruta, ou se tiñas, ou un cachinho de pago, se comías, eso non nada, eso é unha cousa de cada un. Hasta a cena xuntabaste todo, comías o caldo. E o pan, que era o que máis se vendía, o touciño antes non lle faía mal a nadie, agora o médico dixe que non se pode comer, pero antes non lle faía mal a nadie. Porque era outro touciño e porque había máis actividade. Porque se había pouco. Tamén. Unha vez que foi ao médico, un dixo, xa que o lle non deva comer touciño, para o que como tal, logo, cantos cerdos mata, matamos un canto, son sete, ou pode comer o que queira, que non. Este é igual, está a ouvir. E cando se vai comer, pues, prepárase, non, a mesa, como lhe chaman? Poñer ou por a mesa? Por a mesa, por o mantel, por a mesa, por a mesa. Antes non se andaba con tantos platos como agora, como mellor facías un chisme de comida que picabas de ali, claro. E agora xa se poñen, pois, pues, eso. Agora xa se pon os platos antes de... E que máis? Que máis se pon? O tenedor, o coño. Antes cada un traía unha novelinha, agora pon o tenedor, o cuchillo, ese, e a cuchara se compra, se cousa de caldo. E o vaso para o viño. O vaso para cada un, e para ter o viño aquí na mesa? Pois depende, o que vai, o que ten unha cuba por aí, por non ainda vaso, pois vai con unha xerra traine, o que eu, nós, por exemplo, compramos un botellado, pois fomos a botella de botella de prova. Eso xa, eso un cada un é normalmente. Sí, sí. Era o que máis se fazía, era coñer a xerra do viño, a traerla e despois botarla. Sí, señor. E que máis? Non existen por aquí. Bueno, o que se bota pa que a comida non quede sosa, ha de estar por aí. Como é? Vamos facer un caldo. É sal. É como se di, o sal ou a sal? Bueno, aquí dimos o sal. O sal. Normalmente, será a sal, porque debe ser femenino, porque sendo sal marina, non sei. Non sei, non sei, eu tamén dixo o sal. E pa o café, pa que quede dulce, bótase? Azúcar, moi ben. Eu, por exemplo, non o tomo, porque eu tiño de ser marte, non tomo café. Sacarina, pa... Sí. Que máis? Estas preguntas tamén son todas rápidas, son... As partes do corpo humano. Por exemplo, isto? Eso é a cabeza, ou o ollo de dentro, o cráneo. Estes dous, para ver? Os ollos. É un solo? É un ollo. Un ollo. Aqueles que non... Unha persoa que non ve? Cego. E se é muller? Cega. Se son dous homes? Son dous cegos. E se son dúas mulleres? Dúas cegas. Todas estas preguntas son para coñecer, bueno, eses pronuncios así máis tal. Unha persoa que non ve de un ollo? Torto. E aqueles que teñen un ollo así que o torcen? Son virollos. Que máis? Esta pel que tapa así cando cerramos? O párpado. E o puntiño negro que temos no medio? Que é a pupila. É a pupila. Que máis? Para morder? Os dentes. E onde vai o dente, aí? A encía. Que máis? Isto é unha? Unha mão. E as dúas son as minhas? Duas mãos. E cinco de dedos. Iso. E os números dos dedos? Se... Pulgar, índice... Corazón, non sei que, meñique. Anular, pulgar... Sí. E antes chamaban, non sei se tamén, ou tiñen algunha... Eu como gordo de xeante. Non, porque en algún sitio chaman o miudiño, o seu vecino... Ah, bueno, sí.
Sí, eso estaba diciendo, hay un masquit pequeñino, ya... O furabol... Este es furabol, normalmente es furabol. Qué mal. Ah, aquí esta parte de abajo. Sumaco. Os que escriben, os que traballan cama esquerda. Zurdos. O que, bueno, o que tengan profesión de cuidar da nosa saúde. Médico. E antes chamabase médico tamén, ou dicía? Antes, ¿no? Normalmente chamabase máis ao doctor, o doctor, vulgarmente, antes. Moi ben. Que máis? A ver, nomes de familia, nomes de parentesco. Cando bueno, a muller casan, e despois teñen... Parentes por un lado e por outro. Sí, pero, quero dicir, eu caso ca miña muller, e vamos ter... Anfilos. Cando é un só, é neno e un fillo. Sí. Si é nena, é... Unha filla. Pero un neno ou nena normalmente, digamos, é un neno, pero é fillo ou filla. Vale, moi ben. E cando unha muller está esperando un fillo, dice que está... Embarazada. Embarazada. E se é un animal? Está preñado. E a muller está preñada igual, pero agora dice preñada, antes era embarazada. Moi ben. Que máis? Esta palabra xa saiu, pero bueno, volvemos para que quede gravada. Por exemplo, é un matrimonio, ten varios fillos, ¿no? Somos varios fillos. Entón, ele tamén é fillo. Entón, ele é o meu... Fillo. Ah, non, irmão. Ah, é o irmão. Ese é unha nena? Irmá. Se son dúas nenas, son as miñas? Dúas irmás. E se son dous nenos, son os meus? Dous irmãos. Moi ben. O pai do meu pai é o meu? Abuelo. E a mãe? Abuela. Vale. E os dous son os meus? Abuelos. O filho do meu filho é o meu? Filho. Non, o filho é filho. O neto. É o neto. E se é nena? Neta. E os dous son os meus? Netos. Moi ben. O pai da miña muller? É teu sogro. E a mãe? Sogra. E os dous son os meus? Sogros. O que casa con a miña filla é o meu? Xenro. E a muller que casa con o meu filho? É a nora. Moi ben. Imagino que esta parte así máis é un pouco pesada, pero bueno, xa acabou. Imagino que antes os mozos, as mozas, pois coñecíanse, relacionábanse dunha maneira diferente a como é hoxe. Moi, moi. Entón, como é aquilo? Bueno, antes, como estabas nos pueblos, estabas en non é como agora que se conoces a un de León, a outro de outro sitio, antes non se conocía máis que a xente que estabas aquí, pois. E había, antes non é como agora, unha, pois tiña pares mozos, un pouco mellor estaba falando con un, outro pouco con outro, o home igual, tiña, chamaba unha moza aquí, agora, ao ser moza é moza. En outro sitio, unha cousa que eu non iba a saber, unha rapaza, unha moza, iba a son dela, estaba un pouco parrafeando con ela, que era que está agora, é de... Era o esa, chamabase o esa, a miña moza, o meu mozo, o meu mozo. Agora cando di mozo, ou moza, é mozo ou moza. Si, señor. E cando xa a cousa iba así máis seria e tal, ian casar, tiñan aquel costume de ir á casa dos pais... Si, iso xa, ibas á casa dos pais, despois xa... Xa era máis a relación de antes, normalmente xa antes de que a mí. Unha vez que se conocía, intervenía moitos pais, eso, moito, non é... Agora que o pai, aquí veño, se veño con meu mozo, veño con miña moza, bueno, pois ben, mi dos tal. E cando iba pa casar, facían o da pedida e todo iso? Había que pedir as mozas, eu non sei, esas cousas foron, a mí nunca me foron, eu... Entón, ese xa non pasou, non a pasou. Non, eso non, claro, ibas, pedir as mozas,
se me levaba sangue o levaba a reseu, xe te digo, eso nunca era. Pero eu ainda me tocou dispente, dir así alguma para un... Dirá lá, bueno, pero bueno, parece que se queren casar, pues bueno, pues gane que se casen, que non vai todo. Igual é un costume xa máis, máis atrás, non? Sí, sí, máis de antes. E como se facían as bodas? Como se facían? Na casa da nona. Non era como hoxe tampouco. Non, non. As bodas entonces facíanse normalmente na casa da moza, sempre. E facíanse comida ali nos pueblos, comíase ali, comíase a mañá, a mediodía, a noite, de que se acaba o da boda. E que se comía? Facíanse alguna comida especial? Ou... Bueno, o que comida especial, o máis especial que había normalmente era sempre un carneiro, comer carneiro. Eso era... Pois comíase chamón, comíase de outra cosa, comíase... Pero eso, o carneiro non faltaba. Comíase. Sí, señor. Que máis lle quería preguntar? Ah, xa non ten que ver con iso. Bueno, imagino que como se chama? Que aquí abaixo hai unha... Bueno, home, onde fan a misa? Iglesia. Sí, que é onde casaba a xente? Sí, é aquí, neste pueblo. Porque ás veces teñen, digamos, unha máis principal e outra capelina que só é para... Agora aquí, por exemplo, hai unha que se fixo, que fixaron aí, que fixo un que lle tocara a lotería, que se chama Miranda Peneda. E vanse casar aí... Poucos, porque a xente non hai os vellos, xa non... E van aí porque é máis reducida e é mellor de preparar, que non é máis... Pero cal é o patrón, digamos? O patrón é a iglesia, que é o Santiago. É Santiago. Bueno, en moitos sitios. Aquí en Galicia é Santiago. Santiago, o Matamoros... 25 de julio é festa en mitad das parroquias. Vamos ver, as partes do día, vamos falar un pouco, cando acaba a noite, non? Escurecer. Empeza a ver alguna claridad, ainda non se ve o sol, pero xa empeza a ver alguna claridad, como lle chaman? Pola mañá. Eso é, salida do sol, que se dicimos amanecer. Moi ben. Despois ven a mañá. Despois... A postura do sol, que chamámoslo, así que o sol... E aquí, por exemplo, a mañá sale antes que aparecen neses pueblos, vese antes, a noite, e aquí xa non sube o sol e ainda se ve... Moi ben. Pois, volle facer xa... Antigamente, tiñan costume de ir, que se lleva ás festas, ás romerías... Ese tipo de... aos bailes e tal... A xente iba ás espolines... Primeiro bailes que había, porque había a festa do pueblo, que eso era sagrado, estaba esperando por ele, eso non é como agora, a primeira festa que había por aquí era aí, na parroquia de Santa Mariña, era o Niño Jesús, en maio, que se chamaba o Niño Jesús, que normalmente era a Ascensión, pero bueno, chamamos o Niño Jesús porque era unha capilla que onde estaba esperando por eso, e antes, e as noites as mulleres xuntábanse nunha corte a parrocas, a fiar, a calcetar, o que se feía, todo así. Entón feíanse bailes ali con unha lata e tal, uns toxos, o fiadeiro que se chamaba. Eso feíase moito. E aí ibas, ao mellor ibas de Calvos, ibas a mozos a fiarse, o padroso, o seco, pois vimos a fiadeira tal, de Ligas a Paradela, a Landín, porque había en todos os sitios, eso foi perdendo todo despois. E a xente non salía, porque agora ven os fins de semana e a pouca xente que hai aquí non está nas aldeas para nada. Este é un centro de Xinzo, vamos á discoteca de Xinzo, vamos ao PAF, vamos ao outro sitio, vamos para ali. Pero antes que? Como ibas? Ibas a Xinzo alguma vez á feira, pero ibas andando.
e viñas. Agora, o liño... Tamén tiñan cultivo de liño aquí. Liño que se facía, pues, elaborabas todo, bueno, eso tiñan unha elaboración, o sea, que recollías, e despois había que sacarlle a semente, despois había que ver, despois había que levarlo ao río, meterlo no río 8 días, despois había que mazalo, despois, bueno, hasta que, precisamente, ali salían uns, salían, se chamaban os cabezos, que era o primeiro unha cousa brava, este máis brava, ou o segundo xa era, non sei, agora mesmo non se me acordo, non, bueno, era máis tarde que se feían os sacos desos, feían ser, despois sacabas o marfiño, que era o, para fer sábanas, e para fer todo eso, antes facías de todo eso, en casa, até que se empezou, despois, eso xa é moito que desapareceu, eh? Pois xa se empezou a ir comprando, e ir, eso daba moito, moito traballinho. Daba traballo, pero antes había que tiña que vivir deso. Había que facelo. Claro. Eu ainda me acordo de os colchos eran de palla. Sendo rapaz, acordo-me deso. Tiña o xeire e metíalle enchíalos de palla para dormir. Despois, da palla veu a folla do millo, a folla das espigas do millo, estaban entón enchíanse con eso, e logo despois veu facelos de lá, hasta que chegaron os colchos os outros, que se foi desaparecendo todo eso. Aqueles de espuma, que tampouco, espuma, os xa son diferentes tamén. Os xa son todos de muelles, os espuma xa non se... Si, xa é raro, xa é raro. Algún queda por aí de galle, pero normalmente, nada, pero eso, eu acordo-me de eso. E aquela palla de que era? De centeo. De centeo. Centeo, centeo, despois chegabas, despois mallabas, non é como ahora, porque ahora non podes facelo porque ven coas cosechadoras se queda trillado. Pero antes non, chegabas a mau, feían os mullos, despois mallabase, e a palla quedaba entera, e escollías palla boa, é que se empleaba, tamén nas colmas, porque antes as colmas eran de palla. Como ainda pasa ahora en Lugo, para eso ten xa por o típico de... Sí, xa, por conservar a tradición. Sí, sí, sí. Sí, sí.